Ola, que tal? Boas tardes. Alfonso Rueda anunciará novas medidas para impulsar o acceso á vivenda no debate de política xeral do mércores. O presidente da Xunta engadiu tamén que haberá propostas en sanidade e que se ampliarán iniciativas de política social. Hai cousas que cumprir en materia de vivenda, novas cousas que aportar e tamén seguir insistindo en facer todo o posible para ampliar as coberturas de carácter social. Marzo foi un bo mes pro emprego. En Galicia rematou con case 1.400 parados menos. Fomos a quinta comunidade con maior descenso do desemprego e chegamos ao millón de afiliados. En España, o paro baixou en case 23.000 persoas e os afiliados rozan os 22 millóns. Galicia converteuse en embaixada por un día do Senegal. Na Coruña abriu hoxe un consulado provisional que atende os senegaleses que veñen das comunidades do norte para renovaren o pasaporte ou para formalizaren a súa regularización en España. Houbo ringleiras desde a madrugada. O pique entre dous motoristas en Ourense están correndo como a pólvora polas redes sociais. Gravouno unha das moteiras para deixar en evidencia o condutor que a adiantou invadindo o carril dela. E as reaccións a este vídeo non se fixeron esperar, algunhas criticando tamén a reacción da autora. Despois imos velo con máis detalle. A misión Artemis 2 bate hoxe un récord. Se todo vai segundo o previsto, os seus 4 tripulantes vanse converter nos humanos que máis se afastan da Terra. A máis de 400.000 kilómetros do noso planeta van sobrevoar o lado máis oculto da Lúa. Durante esa manobra van estar incomunicados durante 40 minutos. E nos deportes, o Celta non levanta o pé do acelerador. Vitoria onte en Valencia, segunda parte impecable e remontando. Os de Giraldez afianzanse na sexta posición e encaran a semana europea con boa enerxía. E no tempo, xornada marcada pola calor en toda Galicia. Unha masa de aire cálido mantén hoxe os termómetros disparados, pero ollo que a noitiña chegan as precipitacións ligadas a unha baixa que vai condicionar o resto da semana. Como dicíamos, a vivenda centrará as propostas da Xunta no debate de política xeral que se vai celebrar este mércores. Anunciouno esta mañá Alfonso Rueda. Gloria. Sí, efectivamente, Carlos, a vivenda vai seguir sendo o eixo central no que resta de legislatura. Alfonso Rueda tamén dixo que no debate de política xeral que se vai celebrar pasado mañá vai falar de sanidade, de impostos e de coberturas sociais. O presidente da Xunta insistiu en que a normalidade institucional que dixo que hai en Galicia permite que un ano máis haxa debate no Parlamento, igual que permite, asegurou, que haxa orzamentos en tempo e forma. Solucións á falta de vivenda e o impacto da guerra na nosa economía centrarán as medidas que vai anunciar Alfonso Rueda no debate de política xeral deste mércores. O presidente tamén avanza un reforzo dos servizos sociais e apunta a novas rebaixas de impostos. Hai cousas que cumprir en materia de vivenda, novas cousas que aportar, facer fronte a cuestións que agora mesmo están de actualidade e que son moi necesarias, se poden convertir en problemas, xa están afectando a nosa productividade, en temas fiscais, de rebaixas. Rueda defende que a Xunta cumpriu o 95% do prometido hai un ano e acusa a oposición de criticar as novas propostas sen aínda coñecelas. As cousas están facendo, creo que, como é a nos obriga, cumprindo aquelo o que nos comprometimos. Xa lle gustaría ao Bloque Nacionalista Galego ter o mismo nivel de cumprimento nese programa co que lle deu a investidura a Pedro Sánchez, e do cal está todo sin facer a día de hoxe. Galicia está hoxe de aniversario. Fai 45 anos o Estatuto da Autonomía, a norma que regula as institucións e que recolle os servizos que presta a comunidade. A data reabre o debate político sobre a necesidade de reformar o Estatuto para asumir máis competencias. Jesús Fontenla. Si, hola, que tal? O Estatuto de Autonomía cumpre 45 anos. Socialistas e, en maior medida, os nacionalistas ven urxente acometer unha reforma. Para facer esa reforma serían necesarios 3 pasos. Primeiro, unha aprobación por 2/3 deste Parlamento, despois a aprobación nas Cortes Xerais do Estado e, por último, a celebración dun referéndum. Os populares galegos, pola súa parte, prefiren celebrar
os 45 anos de autogoberno de Galicia e de estabilidade política. Van 45 anos destas imaxes do referéndum previo á aprobación do Estatuto de Autonomía de Galicia. O BNG nunca lle valeu este texto, e menos agora, co tempo que xa pasou, un traxe, din eles, demasiado estreito. En todo caso, nós sabedes que a nosa posición política é que é necesario superar ese marco, insisto, que é estreito, que é un traxe que lle queda estreito a este país. Para os socialistas, ese traxe aínda podería dar máis de si se o goberno galego exercera todas as competencias que ten. E moitas veces se mellora solicitando as propias competencias, donde a Xunta de Galicia nos últimos anos non ten pedido casi ningunha competencia máis. Os populares galegos non se pechan a unha reforma, pero prefiren destacar hoxe a etapa de estabilidade que se construiu a partir dese estatuto. A historia do Estatuto de Galicia é unha historia de éxito. Hoxe temos o maior autogoberno da nosa historia, hoxe estamos alcanzando cotas que ni sequera soñábamos en atención de servicios públicos que están disfrutando os galegos. O último intento político de reforma produciuse en 2007. Houbo conversas, pero non entendemento. O proceso para chegarmos ata o actual estatuto foi longo e complicado e marcou o camiño de período de modernización máis importante na historia de Galicia. 4 décadas despois, falamos con algúns dos seus artífices. Tras o intento fallido de 1936, Galicia puido acceder á autonomía unha vez aprobada a Constitución Española do 78. Unha comisión de 16 persoas de ideoloxía dispar foi a encargada de consensuar o proxecto. Foi o xerme do que se coñece como o Estatuto dos 16. A disparidade ideológica era grande, personal non tanto, pero tamén había un espírito importante de buscar o acordo e de buscar esa unidade que Galicia necesitaba. O proxecto chegou ás Cortes Xerais en 1979, pero fracasou por unha emenda da UCD que recortaba as competencias da autonomía. O que pasou á historia como o Estatuto da Aldraxe provocou unha masiva reacción popular e unha tormenta política que paralizou a tramitación do Estatuto durante 9 meses. Non só rompeu o consenso das filas significativas, que eran o PSOE e a UCD, senón que introduceu a AP na contraria ao Estatuto e na partidaria da reforma que se despois traballou no Hostal. Eu empecé aí. O Pacto do Hostal pechou a redacción definitiva dun Estatuto de primeira, equiparado aos de Cataluña e País Vasco. O 21 de decembro de 1980 ratificouse en referendo e promulgouse o 6 de abril de 1981. E coincidindo con este aniversario, esta tarde entreganse as medallas do Parlamento de Galicia. Recollerán os galardóns en recoñecemento ao seu labor pioneiro pola igualdade as deputadas que hai 30 anos participaron na Conferencia Mundial sobre as Mulleres de Beijing e a exconselleira Manuela López Besteiro, unha cerimonia que poderán ver en directo aquí na Televisión de Galicia. Galicia é a quinta comunidade onde máis baixou o paro no mes de marzo. O número de desempregados descendeu o 3,7% no último ano. En total, hai unhas 114.000 persoas apuntadas nas listas do SEPE. Diminuiu en todas as provincias, agás en Ourense. Ao mesmo tempo, a Seguridade Social gañou en Galicia o mes pasado máis de 7.600 traballadores. A hostalería foi a grande impulsora destes datos. Hai máis de 1.095.000 traballadores cotizando en Galicia. Son datos que reflicten, como digo sempre, o bo comportamento do mercado laboral galego. Estamos asistindo co traballo tanto dos axentes económicos como tamén da propia Xunta de Galicia á consecución dun mercado laboral máis dinámico, máis inclusivo e, por suposto, máis centrado na creación de emprego de calidade. A nivel estatal rexistrouse a cifra de paro máis baixa para o mes de marzo dende hai 18 anos, caeu máis do 6% nos últimos 12 meses, situándose o número total en pouco máis de 2.400.000 desempregados. E tamén hai datos récord en emprego. En marzo creáronse máis de 211.000 postos de traballo. Sen contar o efecto do calendario, España supera por primeira vez a barreira dos 22 millóns de ocupados. O presidente do goberno celebrou a cifra cun vídeo en redes sociais vestindo a nova camisola da selección española de fútbol.
somos un equipo que está haciendo historia. Por primera vez, España alcanza los 22 millones de afiliados y afiliadas en alta en la Seguridad Social. Juntos y juntas, hacemos el mejor país posible. 22 millones de empleos. Por certo, esta semana arranca a campaña da declaración da renda. Estas son as datas máis relevantes. A partir deste mércores 8 de abril xa poderemos presentar a nosa declaración de xeito telemático. Dende o 29 de abril tamén podemos pedir cita para que nos asistan telefónicamente e un mes despois, a partir do 29 de maio, poderemos solicitar que nos atendan presencialmente en oficina. Escollan o modelo que escollan, lembren que teñen que presentala antes do 30 de xuño. En Galicia, a campaña da renda ven con novidades. Haberá deducións pola compra de libros de texto, por reformar unha vivenda baleira para alugueiro ou por axudas a enfermos de ELA ou a afectados polos incendios. E mantéñense as rebaixas fiscais vixentes nos últimos 4 anos. O IRPF das familias con 2 fillos equipárase ao das familias numerosas. Ademais, aplícanse deducións por nacemento, adopción e acollemento. E tamén hai rebaixas fiscais para menores de 35 anos que vivan de alugueiro e para os propietarios de vivendas rehabilitadas en zonas históricas. Con estas medidas, cada contribuinte aforra en Galicia unha media de 473 euros na declaración da renda. As cidades de Lugo e de Ferrol van a estar conectadas por unha liña de autobús directo que terá unha única parada no concello das Pontes de García Rodríguez. Demetrio Morenza. Sí, esa é a principal novidade da nova concesión de transporte regular de viaxeiros entre a Coruña, Ferrol e Lugo, da que se poden beneficiar ao redor de 9.000 persoas de 60 concellos das provincias da Coruña e de Lugo. Esta nova liña entre Ferrol e Lugo será casi directa, terá tan só unha parada intermedia nas Pontes, unha parada que se explica precisamente pola alta demanda dos veciños deste concello. Para este novo concurso, a Xunta destina 2,7 millóns de euros ata o ano 2030. Faltan apenas unhas horas para que peche a estación de Guixar en Vigo. As obras no corredor atlántico ferroviario paralizan dende mañá a infraestructura polo menos durante un ano. A estación de Urzaiz centralizará todas as viaxes ao norte, mentres os usuarios da liña do Miño e do tren a Portugal irán en autobús. Mar Novas. Si, os viaxeiros a Ourense, a Ponferrada ou a Porto terán que vir aquí a Guixar, pero non a coller o tren, senón un autobús durante un ano por mor da mellora da liña e o peche da estación. Os traballos que se van facer son incompatibles coa circulación do tren entre Vigo, Redondela e Tui, con obras en marcha en varias estacións e a ampliación necesaria, por exemplo, do túnel de Os Valos. O resto das viaxes regionais que se facían dende aquí de Guixar centralízanse na outra estación viguesa, a de Urzaiz, así que estes traballos tamén afectan a frecuencia con destino a Santiago e a Coruña. Informa Renfe tamén doutra novidade dende mañá. O Albia Barcelona-Coruña desvíase a Santiago, neste caso por mor de obras na estación Herculina, así que o seu destino final será Vigo-Urzaiz ata que rematen. Encarece a tenreira galega. O sector celebra que a suba permita cubrir os custos de produción, pero os consumidores non o ven cos mesmos ollos. Compran menos tenreira e optan por outras carnes máis baratas. Pagou tanto pola tenreira galega en orixe. Alcanzamos eses 8,40, 8,50. A suba é case dun 20%. Notao o produtor e tamén o consumidor. Bastante disparado, pero en todo, Unha boa noticia que ya paguen máis, pero ainda así me parece que queda unha por outra, Tenían que subir os sueldos. Ainda así, a maioría non deixou de comprala. Lo bueno é que seguir consumiéndolo. No, yo lo consumo igual, porque los ricos comemos a todas horas. No he dejado de consumir ternera. Ni ternera ni pescado, gracias a Dios, aunque está más caro, hay que alimentarse bien. Algúns si comprana con menos frecuencia e menos cantidade. Procuro tomar un pouco menos, pero deixar de consumir non, ademais aquí é moi boa. Si, só para un especial, claro. Os bos prezos tamén están a animar as transaccións entre gandeiros. E sempre cando poidamos dimensionarnos máis animais para poder afrontar estes insumos que se dispararon últimamente. O primeiro trimestre soe ser frouxo para a venda de tenreira e baixa o prezo, este ano uns 30 céntimos, pero o sector confía en que os próximos meses se manteña esta tendencia á alza.
En 6 anos, este produto duplicou o seu valor. Os mercados de abastos son un selo distintivo de moitas vilas e cidades galegas e a Xunta busca promovelos. O Goberno galego deu hoxe o visto de prace a un novo plan para impulsar o selo Mercado Excelente que se lles outorga a aquelas prazas que combinan innovación e tradición. A Xunta destina 23 millóns de euros para financiar o 70% das obras de mellora para obter o certificado. O obxectivo é que 25 mercados obteñan este selo de aquí a 2030. Na actualidade xa o teñen as prazas de Tomiño, Vilagarcía, Pontedeume e Mais Carballo. Na Audiencia Nacional comezou o xuízo do caso Kitchen, xulganse antigos cargos do Ministerio do Interior, entre eles a Jorge Fernández Díaz e da Policía Nacional acusados de espiar o extesoureiro do PP, Luís Bárcenas. A abogada que representa o PSOE pediu que se impute ao Partido Popular e a María Dolores de Cospedal. Pola súa parte, a defensa de Fernández Díaz pediu a nulidade do xuízo ao considerar que os feitos que se xulgan non son competencia da Audiencia Nacional. Porque el secreto ya ha sido... Y como consecuencia de esto, si los hechos no son conexos, pues evidentemente los delitos por los que se ha abierto juicio oral, al amparo del artículo 65 de la Ley Orgánica del Poder Judicial, ninguno de ellos son competencia de la Audiencia Nacional. Mañá os que van sentar no banco dos acusados son José Luis Ábalos, Coldo García e Víctor de Aldama. Comeza no Tribunal Supremo o xuízo da trama das máscaras de presunta corrupción na compra de material sanitario durante a pandemia. A Ábalos pídenlle 24 anos de prisión e hai polémica polas mensaxes de apoio que recibiu de cargos do PSOE. Publicounos estas mensaxes o xornal El Mundo. Eran mensajes entre compañeros que no tienen ningún interés y la pregunta es quién soporta mensajes de WhatsApp, ¿no? Porque estos son los mensajes que han podido sacar, ningún otro, que son mensajes cariñosos de un momento en el que para nada se conocía la situación de esta persona. E no Senado, na comisión que investiga o caso Coldo, estaba citada a muller de Santos Cerdán, pero non declarou por motivos médicos. Si o fixo o presidente de Forestalia, investigado pola Xustiza por obter adxudicacións a cambio de ofrecementos a cargos do PSOE. Fernando Samper recoñece unha reunión co ex número 3 do PSOE, pero nega que fixese negocios con Santos Cerdán. Conmigo no ha hecho ningún negocio el señor Santos Cerdán. Santos Cerdán no ha hecho negocios. Ninguno. Bueno, hacer con Anchón Alonso y pagar usted a Servinávar era que se beneficiase. Poco le puedo contestar, pero Servinávar tampoco ha hecho ninguna relación con nosotros. As dificultades para atopar vivenda no rural levaron a unha empresaria do Concello ourensán dos Ríos a alugar un hotel enteiro para aloxar os seus empregados. O hotel, que levaba anos pechado, serve agora de residencia temporal para familias de retornados. O Hotel Catro Ventos das Ferreiras no Ríos vive unha segunda vida de atender aos usuarios da antiga Nacional 525 a aloxar os empregados da área de servizo da autovía das Rías Baixas. Un negocio próspero con 70 traballadores, máis da metade do plan Retornada Xunta. Llegas con seguridad, llegas con un trabajo. Llegas aquí con un trabajo y llegas a un lugar donde puedes descansar, donde puedes dormir, donde no estar a la intemperie. Reisi, el cubano, foi dos primeiros en chegar. Agora xa ten casa en alugueiro, o mesmo que Dayan, que agarda a chegada da súa familia. Tengo que traer a mi familia para acá también, que vengo con un bebo pequeño que tiene 7 meses y mi esposa. O hotel, din, é unha solución transitoria. A aspiración é ter unha vivenda na que reunir a familia. Tienes más tranquilidad, tienes más intimidad sobre todo. Para Isabel, a empresaria, a reagrupación familiar é clave tanto para a estabilidade laboral do seu negocio como para o repoboamento do rural. Nós somos unha empresa familiar e, intentamos axudalos todo o que podemos, pero claro, nós non podemos obligar a xente a que lle alquile unha vivenda ou a venda con dereito a compra. Intentamos axudalos a gestionar, a falarlle ca xente, de que son boa xente, de que están traballando con nós. Lamenta a escaseza de vivendas en alugueiro no rural e as dificultades de transporte. Houbo unha nova concentración da plataforma de pensionistas de Compostela na Praza do Obradoiro. Como todos os primeiros luns de mes, reclaman que as pagas mínimas se igualen ao salario mínimo interprofesional, que se faga dunha vez a auditoría das contas da Seguridade Social e que se blinden as pensións na Constitución.
por diversos factores de peso. As empresas do transporte piden máis axudas para paliar a suba dos prezos dos combustibles. O sector reclama ao goberno medidas como as que se aplicaron na guerra de Ucraína, como unha axuda directa aos camións e tamén a creación dun gasóleo profesional con prezo reducido. Os números, como estes camións, impoñen. Esta empresa ten 180 camións. A suba do gasóleo disparoulle os custos. Estamos ahora con los viajes internacionales. El último que se hizo, pues hubo una repercusión de unos 700-800 euros a mayores solamente de combustible con respecto a viajes anteriores. Por lei, os cargadores deben asumir esa suba, pero non sempre o fan, sobre todo cando son grandes empresas ante pequenos transportistas. Que a cargadora que non permita esa repercusión da indexación do gasóleo sexa sancionada, como a lei de morosidade. A alza dos combustibles tamén afecta aos autobuses e teñen moi difícil repercutirllela aos viaxeiros que mercan billetes con tempo. Por exemplo, o transporte escolar, os servicios escolares de excursións igual levan máis de 4, 5, 6 meses incluso que xa foron presupuestados. Por iso, o sector reclama axudas directas aos transportistas e combustibles aínda máis baratos. Temos de exemplo a guerra de Ucrania, non? Que foi 1.800 euros por vehículo pesado e pois eso é unha cuantía considerable. Se hai un gasóleo profesional, pois xa ese 0,10 que nos dá o goberno, pois a mellor era máis, ou, a ver, necesitamos algo máis. Si esto sigue así, pues a lo mejor habrá que tomar medidas y habrá que parar camiones y no transportar mercancías. E se o transporte para, di o sector, todo se detén. Os prezos dos carburantes teñen moita relación ca guerra de Irán. Israel confirma o ataque contra o complexo petroquímico Pars Sur, o maior xacemento de gas natural do mundo e que Irán comparte con Qatar. Xa fora atacado a mediados de marzo, o que contribuiu ao incremento do prezo do gas e do barril de petróleo. Tamén a Axencia Nuclear das Nacións Unidas, a OIEA, confirmou o impacto de ataques aéreos preto da central nuclear de Bushehr, o suroeste de Irán. Os estudantes xa poden pedir a partir de mañá as bolsas do Ministerio para o curso vindeiro, tanto para estudos universitarios como non universitarios. O prazo de solicitude remata o 18 de maio. A contía fixa ligada á renda será de 1.700 euros. Para a residencia ascenderá ata os 2.700 euros. O Ministerio de Educación calcula que estas axudas beneficiarán 1 millón de estudantes o curso que ven. Galicia pon en marcha un plan para reducir o abandono escolar centrado nos rapaces de entre 18 e 24 anos e os migrantes, que son os colectivos que antes deixan as aulas. A Xunta prevé chegar aos 2.000 beneficiarios o curso que ven. Segundo os últimos datos de 2025, en Galicia a taxa de abandono escolar é do 10,4%, case 3 puntos por debaixo da media estatal. Evidentemente son bons datos, imos novo camiño, pero non podemos conformarnos, ni moito menos. Por exemplo, hai cifras todavía que teñen que preocuparnos. A taxa de abandono educativo temperá sigue, por exemplo, sendo o doble entre os homes que entre as mulleres. Os homes e os inmigrantes son os que antes deixan as aulas. A eles vai o novo plan que vai poñer en marcha Galicia. Nos próximos meses van crear nas áreas urbanas equipos de orientación especializados que deseñarán itinerarios formativos específicos para cada persoa. Aproveitar todo este talento ofrecéndolle máis oportunidades para mellorar a súa codificación, por extensión o seu futuro, e dotar tamén aos nosos sectores productivos de recursos humanos máis formados e máis preparados. A Xunta prevé contactar cos posibles beneficiarios nos próximos meses para que se poidan matricular no verán para o curso que ven en centros de FP e escolas de maiores e idiomas. Estiman que chegarán ás 2.000 persoas. El pasaporte, sí, para renovar los papeles. Para trabajar ya. É un dos moitos senegaleses que están renovando ou recuperando o seu pasaporte hoxe na Coruña. Trátase dun requisito indispensable para regularizar a súa situación en España. Senegal só ten embaixada de Madrid, polo que instalou unha oficina na Coruña durante 2 días. Dúcias de senegaleses agardaban este luns ás portas do lugar habilitado como delegación diplomática itinerante do seu país en pleno centro da Coruña. Veñen desde distintos lugares de Galicia, Asturias e Castela e León. Aforran a viaxe a Madrid para renovar o pasaporte e poñer ao día a súa documentación. Yo vino desde Camariñas
y vino para renovar mi pasaporte. Vivo en Foz. Es una oportunidad para que renovar los pasaportes para facilitar. Si no venía aquí tenía que ir en Madrid y tenía que pagar más y gastar más tiempo. Pero tengo que venir a arreglar el pasaporte, porque es muy importante, porque el pasaporte para renovar su papel también tiene que tener pasaporte. Moitos non queren falar, algúns aseguran que porque son menores de idade. Os que non se agochan ante a Cámara levan xa moito tempo entre nós e dispoñen do permiso de residencia. Venido solo primero en 2007 de oferta de trabajo del mar, trabajo de los campos. Yo vivo con mis hijas allí. Venimos con papeles legales aquí. Trabajo de soldadura desde diciembre de 2024. Con todo, o pasaporte é o documento esencial para poder regularizar definitivamente a súa situación en España. A regularización extraordinaria de centos de miles de inmigrantes foi anunciada polo goberno a finais do mes de xaneiro, pero aínda non ten data. Son as imaxes do incendio que comezou na galería de tiro da Comisaría da Policía Nacional de Santiago. Foi o 12 de febreiro. O sinistro afectou a case todo o edificio e, malia que non houbo danos estruturais, obrigou a pechar por completo as instalacións e trasladar todos os servizos de atención ao cidadán. E nada, 2 meses despois, a situación segue exactamente igual, o edificio sen reparar e os servizos repartidos entre unha sede anexa e as unidades móviles situadas na Praza do Obradoiro. Unha situación incómoda para os axentes e, sobre todo, para a cidadanía. Un fallo eléctrico provocou unha chispa que en contacto cos gases residuais dos disparos provocou unha deflagración e o posterior incendio. Sucedeu o 12 de febreiro na galería de tiro da Comisaría de Santiago. Dende entón, o edificio foi pechado e, malia non sufrir danos na estrutura, aínda está á espera a tramitación das reformas. E todo apunta a que será lenta, tanto que se están valorando varias localizacións provisionais. Entre mentres, os cidadáns están sendo atendidos nunhas unidades móviles no Obradoiro e nunha sede anexa fronte ao edificio incendiado. É un sitio moi pequeno, moi reducido, penso que é mala calidade para a atención ao cidadán. Hoxe, polo menos, veño acompañando unha persona que ten mobilidade reducida e non me parecen as condicións. Por moito que sexa transitorio, é insuficiente. A vista están as filas que se fan para facer trámites. Hai trámites que conseguen facer, parece ser que hai boa vontade nese sentido, mas hai outros trámites que non dá porque vese que o persoal está sobrepasado. A Confederación Española de Policía denuncia o abandono por parte do Ministerio de Interior. Fai escasos 10 días, o Ministerio do Interior anunciou unha inversión en infraestructuras de 900 millóns de euros a nivel nacional, esquecéndose de Santiago de Compostela, onde máis de 40 vehículos sufriron o incendio da comisaría. Os compañeiros non saben como van facer para seguir traballando cuns medios que están completamente fora de contexto para a actividade policial. Mais que unha reforma, dende este sindicato solicitan unha nova sede policial para Santiago máis acorde cos tempos. Na Coruña investigan as circunstancias da morte dun home que apareceu aboiando no mar esta madrugada. O falecido é un varón de mediana idade e de orixe estranxeira. Rerelle Rego. Sí, pouco despois das 5:30 desta mañá, os servizos de emerxencias alertaban o 112 de que aquí nesta zona da Dársena había un corpo aboiando na auga. Desde o 112 movilizaron a Garda Civil, a Policía Nacional e tamén a local, a Autoridade Portuaria e os bombeiros da Coruña, que foron os que rescataron o corpo da auga nun operativo que se prolongou durante 2 horas. Polo momento sábese que se trata dun home e que a causa da súa morte foi probablemente accidental. Agora é a Policía Nacional a que abriu unha investigación para tratar de esclarecer que foi o que pasou. O corpo foi localizado moi preto do Club Náutico a carón destas escaleiras que van dar ao mar. Con las mareas y tal, crece el verdín, posiblemente eso resbale. Ao lugar desprazouse un amplo dispositivo dos servizos de emerxencias. Finalmente foron os bombeiros da Coruña os que rescataron o corpo do home que estaba boiando na auga. E malia a rápida intervención dos sanitarios, xa nada puideron facer pola súa vida. Sorprende. Está en unha zona además moi tranquila, moi segura. De vez en cuando ocurren estas cosas, por desgracia. O caso é que esta zona xa se cobrou varias vítimas mortais nos últimos 9 anos, 2 mozos no 2017, entre eles o actor Mateo González e outro home de 54 anos no 2022 tamén caera a auga preto dos pantaláns. Veníase por arrimarse para
para hacer sus necesidades en un tramito y resbaló y se cayó. No es el primero, desde luego. Pusieron esto a propósito, para que la gente tenga un poquito de más presencia a la hora de acercarse al mar. Con este tipo de bancos a mí non me parece moi suficiente. A espera dos resultados da autopsia e da análise das imaxes das cámaras de seguridade, todo apunta a que a causa da forte caída foi accidental. Un adiantamento imprudente no centro de Ourense por pouco acaba nun accidente entre dous motoristas. Gravouno unha das implicadas, quixo deixar en evidencia o condutor da scooter que a adiantou pola esquerda, pero meténdose no carril dela. A continuación, a autora do vídeo acelera ata alcanzalo e incrépao. El volve a meterse no seu carril, de maneira que desta vez por pouco chocan. As reaccións ao vídeo estánse sucedendo nas redes sociais con críticas tamén o comportamento dela e o del. O tráfico complicouse esta mañá nos accesos a Santiago. Houbo dous accidentes con poucos minutos de diferenza na autovía Santiago-Noia á altura de Ames. O balance, 5 coches implicados e 4 feridos leves e retencións kilométricas en plena hora punta. A esta hora xa se circula con normalidade. E achegámonos hoxe ata Trarigo, no concello ourensán de Bande, para falar ca familia que este sábado sufriu un incendio na súa casa. Por sorte, só afectou o anexo en que tiñan a cociña e o salón e puideron sair a salvo, pero din que as perdas materiais son moi importantes. Este matrimonio de Trarigo en Bande e o pai dela estaban a dormir cando lles comezou a arder a parte máis bella da casa. El era para comer a xente, no comedor, e a cociña deste lado. E debaixo estaba a corte co cabalo. Por sorte, a mañá do sábado erguerase cedo para botar patacas e puideron fuxir das lapas. Como se sentira ese golpe seiquillero ao cabalo que quería sair. Pero como estaba a porta cerrada non podía sair e as traves xa caían por riba do cabalo, todo ardendo. Foi todo nun momento, xa ardeu todo, e queu todo para baixo. O Bertolomé foi á xiña a chamar polos veciños e dende emerxencias avisaron o GES de Muiños, os bombeiros de Xinzo e a Protección Civil de Bande. Se empezaron a apagar os veciños todos. Viñeron correndo con mangueiras, estou moi agradecida apenas. Tratamos de querer apagar, pero xa ardía todo en llama. Todo o que había aí dentro, 3 ou 4 televisións, os congeladores, todos os cheos de carne, todo, ardeu todo. Pero por sorte as lapas non afectaron a vivenda nova. Tiña moita vida aí, moito sudor, e bueno, pero bueno, o caso é que non nos pasou nada a nós. Os propietarios da construción calcinada sospeitan que o lume comezou nun curtocircuito. A Policía Nacional detivo en Toledo un home que hai un ano agrediu a súa exparella con un desaparafusador que lle provocou lesións graves. Arrestárono na localidade de Seseña, onde permanecía agochado nunha vivenda que compartía ca súa parella actual. O xuíz enviouno á prisión por un delito de intento de homicidio. Esta mañá en Vizcaya detiveron un home de 48 anos por apuñalar varias veces a súa parella, unha muller de 38 que quedou ferida grave. Os 4 fillos da parella e un veciño frearon a agresión. A filla, de feito, quedou ferida leve. Os axentes reduciron e prenderon o agresor na rúa. A muller tivo que ser trasladada ao hospital en helicóptero. A plena luz do día e diante das cámaras de seguridade, así actuaron os ladróns que roubaron aceiro inoxidable por valor de 12.000 euros dunha empresa de Ponteceso. As investigacións da Garda Civil permitiron identificar 3 persoas como presuntos responsables do furto. A empresa Glaucor Enxeñería dedícase ao deseño e fabricación de instalacións industriais e maquinaria nestas instalacións do polígono da Tella en Ponteceso. No último ano sufriron 2 roubos semellantes. Na primeira ocasión deixaran material de aceiro inoxidable fora desta nave principal e leváronllo. Na segunda, hai un par de meses, foi diante desta outra nave que empregan como almacén. As cámaras de seguridade captaron a acción dos ladróns que actuaron con total impunidade. Estábamos metendo material para dentro da nave e non se dou feito en tal, e a medio día viñeron a levarnos, carganos todo que había fora. Eran tubos grandes dunha fábrica, temos as cámaras grabando a entrada da nave, e entonces, bueno, con todo a libertad do mundo, pois, colleron, dixen, hai cámaras, bueno, se hai cámaras que dixenos uns ou outros, bueno, eran dúas mulleres e un home. Cargaron todo na furgoneta e marcharon sin máis. O material subtraído ten un valor próximo aos 12.000 euros. Os responsables da empresa supoñen que o destino é a chatarra.
Eu creo que o destino é a chatarra. Sí, o aceiro como pan e tal, pois a chatarra pois levan. Tras denunciar os feitos aportando as grabacións, a Garda Civil iniciou unha investigación que permitiu identificar os presuntos responsables do furto. 2 mulleres e un home veciños da Coruña. 2 deles teñen antecedentes por distintos delitos. Sacos de cal vivo, refugallos das obras e ata animais mortos aparecen de cando en vez nos colectores de lixo amarelos. O Concello de Silleda acaba de decidir que vai bloquear eses colectores con residuos impropios para investigar que nos botou. Despois dun aviso, pode chegar unha multa de ata 2.000 euros. Cando os servizos municipais detectan que nun contenedor amarelo hai restos que son impropios deste contenedor, o que faremos será inmobilizalo para poder facer unha separativa correcta destes materiais. Nos últimos colectores amarelos bloqueados en Silleda había sacos de cal vivo, no do vidro, caixas ata co enderezo do que a botou. Animais mortos, útiles. Con esta fórmula de precinto de información, o Concello quere evitar a suba da factura para todos os veciños, porque os colectores que chegan a Sogama con material indebido deben pagar un sobreprezo. Hai que tomar medidas porque creo que todos somos maiorciños e pagamos como sempre xustos por pecadores, non? Para iso hai contenedores de todos os colores e que poñan cada cousa no seu sitio, porque xa a estas alturas... E tamén queren dar exemplo de cumprimento na reciclaxe de residuos e do cuidado ao medio. Son poucos os casos que temos así. Si é certo que os que temos son graves e o que intentamos agora mesmo é que, sobre todo, que isto nos axude a concienciar a xente. Non en tanto buscar a sanción, senón a conciencia. Lembran que son Concello Bandeira Verde por boas prácticas ambientais que teñen illas na zona rural, tamén para a recollida de roupa, aceites e un servizo de recollida de útiles porta a porta e de plásticos agrícolas. Seguro que saben de algún caso dun pedido por internet que nunca chegou. Estímase que cada ano se perden uns 12 millóns de paquetes e moitos deles acaban en tendas nas que os clientes mercan o peso, sen velo contido. Ben, algunhas persoas saen decepcionadas cando van a esa tenda co que atopan, pero máis dun xa levou algunha sorpresa. Na Coruña acaba de abrir unha destas tendas, a ver se hai ali sorpresas. Abela Romar. Sempre hai sorpresas, porque a onde van os bicos que non damos, as palabras que non dicimos, en este caso, os paquetes que nunca chegan. Pois moitos deles aquí, toneladas de paquetes que nunca chegaron ou que se extraviaron, están aquí ata 11 de abril na Coruña. Elixir un é complicado. Moitos dos que están aquí aseguran que dá igual o contido, porque veñen pola dopamina. Imos abrir o chou, eliximos este paquete. Teño que recoñecer que polo tamaño grande, abrímolo e vemos que no seu interior hai unha caixa bastante grande, pero é un misterio que hai. Realmente eu non sei o que hai dentro e a xente que ven aquí tampouco. Mércanse o peso, por 100 gramos, 2,5 € ou 3. Abrimos e o que atopamos é, non sei, un farol, unha lámpada cunha planta no seu interior, pois alguén mercou este produto en calquera parte do planeta e nunca lle chegou, e agora está aquí na Coruña, pois tocounos isto. Os que estiran das vacacións da Semana Santa ata hoxe van poder gozar dunha tarde de verán con calor prácticamente en toda Galicia, sobre todo na provincia de Ourense. Por exemplo, en Ribadavia poden chegar aos 30 graus. Pero é no norte onde se agarda o ascenso máis importante. En Ferrol ou en Viveiro quedarán tamén preto dese valor, o mesmo que en varias localidades do sur de Pontevedra. Xoan Pereira. Si, hoxe aínda loce un sol intenso con moi boa temperatura, o que convida a disfrutar das terrazas e tamén dar un paseo pola praia ou mesmo bañarse, si é o caso. As temperaturas máximas hoxe van roldar entre os 27 e os 30 graus, cos valores máis altos no interior. Sopra un vento cálido do sur que aumenta a sensación de bochorno e tamén preludio de un cambio do tempo, porque a partir da tarde aumentará a nubosidade e mesmo pode caer algunha pingueira a última hora do día. Hoxe non hai clase e festivo en algunhas comunidades, así que os afortunados disfrutan dun día máis de vacacións con este tempo de verán. Non é moi habitual captar no centro de Vigo en pleno mes de abril a imaxe dun termómetro a 30 graus. Non é a temperatura real, pero o certo é que o sol aperta. Prolongas así o tempo excelente que tivemos nestas latitudes durante as vacacións de Semana Santa. Unha boa ocasión para volver á praia e refrescarse no mar. En estes días non podemos vir, entonces hai que aproveitar hoxe que non hai cole para aproveitar o sol. Mucho. Estamos como el caracol metidos en casa. Y no, hay que subir un poquito más para poder venir a bañarse. Hoy ya está bueno para bañarse. Está buenísima. Sí, acabo de vir y ahí está buenísima.
Está un pouco fría, pero perfecta. Boa, ademais, hoxe vin o termómetro que tiña 18 grados, voume para lá. Que non consegui facer, pero a saúde é importante. A humidade relativa tamén é alta debido ao vento cálido do sur que se nota xa dende primeira hora. Unha sensación de bochorno anuncia as treboadas pronosticadas para esta noite e a chuvia que estará máis presente a partir do martes. Disfrutar hoy que mañana ya viene el mal tiempo. Sí, ¿no? Eso dicen. O martes saben chuvia outra vez, pero pouco. Pero bueno, hai que aproveitar. Tempo variable con cambios bruscos que, por outra parte, son propios da primavera. Da pataca, un dos cultivos máis importantes da humanidade. A divulgadora científica Xiana Fernández Albor é a nova presidenta do Padroado do Parque Nacional das Illas Atlánticas. É licenciada en Ciencias Ambientais, ten unha ampla trayectoria profesional e formou parte de diversos proxectos internacionais. Non hai luns de Pascua sen festas e romarías. Nos asistimos á romaría de Chamorro, en Ferrol, en Meis as das Cabezas, e, como non, a Padrón, festexos e devocións que non se perden. As peticións prenden cada luns de Pascua na ermida da Nosa Señora do Nordés. Son miles de devotos os que peregrinan o santuario do Monte do Chamorro. De Cadrís ou a pé, a cousa subir e facer a petición á Virxe. Vimos correndo desde Ferrol, encendemos a veliña, pedimos por todos e as rosquillas que non falten ao baixar. Ser en familia, se viñan todos, ala, preparar as tortillas, viño e comida, e todo o día hasta a noite. Igual sucede na Armenteira, desde primeira hora os devotos van cara ao mosteiro. Polo camiño expostos cos exvotos á venda, con eles piden ou agradecen promesas relacionadas coa saúde da cabeza. Se é a festa das cabezas, hai que levar unhas cabeciñas. Pedir a Dios que a cabeciña responda, porque se non responde a cabeciña, vamos mal. Bueno, depende de como se ofrece ou algo. Cabeza para que eles acabe a escuela ben este ano, para que despois tea libre nas vacacións, poder ir de vacacións por aí. Non perdemos tampouco a festividade da Pascua de Padrón, que como súa xornada o son das bandas municipais de Padrón e de Santiago. A festa continúa pola noite coa verbena. As actividades deportivas, culturais e lúdicas continuarán ata o domingo vindeiro, o de Pascuiña. E seguimos de festa porque no Val do Dubra celebran estes días as feiras de abril. Hoxe chega un dos eventos máis agardados e multitudinarios, a Festa da Empanada. Andrea Otero. Sí, efectivamente, as feiras do abril de Val do Dubra son xornadas para poñer en valor o produto local e tamén a tradición do rural galego. Nesta última xornada, como dicimos, xuntáronse tanto o tradicional mercado mensual como o que estades vendo, a Festa da Empanada. Vedes en directo que son moitos os que decidiron achegarse ata aquí para catar o produto estrela, un produto que xa está esgotado, do cal nesta xornada se venderon 200 kilos aquí nesta carpa en San Lourenzo de Benvibre. A expedición da Artemis II está a piques de chegar a un dos seus momentos clave. Esta noite a nave Orión sobrevoará a Lúa e os seus tripulantes verán a cara oculta do satélite desde unha perspectiva inédita, a só 6.000 km de distancia. A misión Artemis II entra no seu sexto día coa nave Orión xa máis afectada pola gravidade lunar ca pola da Terra. Os 4 tripulantes pasaron a emoción de poder ver cos seus propios ollos a cara oculta da Lúa en conxunto, unha imaxe que a NASA publicou esta fin de semana. A deste luns será unha xornada moi especial porque verán o satélite moito máis de preto. Estarán a menos de 6.400 kilómetros e durante unhas 6 horas a ventá principal da nave enfocará directamente cara á superficie do satélite. Unha das voceiras da NASA explicou que durante esta fase de aproximación verán con detalle un 21% da cara oculta da Lúa. A prioridade é observar e documentar con precisión esa parte da cunca oriental, coas máis de 30 cámaras de altísima resolución que levan a bordo. Nestas horas de máxima proximidade vivirán un eclipse solar, porque a Lúa interporase por completo entre a nave e o Sol. E tamén terán que pasar 40 minutos desconectados por completo de Terra. Nese tempo serán os 4 astronautas os encargados de garantir a traxectoria, porque non poderán contar co apoio das bases de terra, como a do Grupo Atlantic da Universidade de Vigo, que colabora no seguimento da misión.
Váyanse preparando para un cambio brusco, pero dos de verdade do tempo. Fíxense nas temperaturas das cidades galegas, xa son valores en case que todas reales, do que marcan os termómetros das estacións que ten ali tanto a EMET como Meteo Galicia. Fíxense, 30 graus en Ourense, 30 na Coruña, en Santiago por riba dos 25, e é certo que desta hora loce o sol, brillo o sol, case que en toda Galicia, pero pouco vai durar, irán entrando nas próximas horas as nubes pola costa de Pontevedra, que a última hora mesmo poden deixar algunha chuvieira, e o cambio brusco chegará mañá, onde ademais dun descenso evidente das temperaturas, as precipitacións mesmo poden ser en forma de tormenta, ollo sobre todo no interior da Coruña e Pontevedra. Como sempre, despois de Sevilla Información Deportiva, contámoslo todo. Nun zoo de Alemaña acaban de darlle a benvida a esta criatura tan peculiar e tan adorable. Unha cría de tapir malayo que pesou case 9 kilos ao nacer. Trátase dun animal moi primitivo que chegou aos nosos días pois case sen evolucionar despois de millóns de anos e que está en risco de extinción. Non en Alemaña, pero no Reino Unido, en Francia e nos Estados Unidos van poder gozar da arte dun dos grandes pintores españois do século XVII. Unhas 50 obras de Francisco de Zurbarán, propiedade de diferentes coleccións privadas e museos, van viaxar á National Gallery de Londres, o Louvre de París e o Art Institute de Chicago. Os visitantes deses importantes museos van poder contemplar algunhas das principais obras de Zurbarán. Caso a obra, terminamos. Que gocen da tarde. Ata loguiño.